libro Sementado, é un libro que fixeron os meus alumnos e exalumnos do garaxe hermético e o fixeron, a verdade, nunhas condicións que eu, personalmente, como profesional, nunca fixen un cómic nesas características. Había bastante documentación, pero había pouca documentación do acontecido, non? Había moitas fotos, había moitas informacións, digamos, de campo, pero hai poucos sitios onde ir a buscar información das familias, das persoas, dos homens e mulleres que sufriron ali dentro. Entón eu establezo no libro unha metáfora entre o Alzheimer, que é a enfermedade que padece o avó, e o Alzheimer da memoria histórica. É dicir, non sabemos moito da Segunda Guerra Mundial, do siglo XVII, do siglo XVIII, pero resulta que non sabemos que pasou nesa illa, por exemplo, que nos tiñábamos aí enfrente. No caso da lavandeira de San Simón hai dúas historias que se mesturan, que é a dun neno que vai ver o seu pai e o dunha nena que acompaña, que é a filla dunha das lavandeiras. Coándonos nas bibliotecas atopábamos un profesorado como a vos, realmente con vontade de facer cousas que non estaban nos currículos e tratar temáticas difíciles, incómodas, tan difíciles, tan incómodas como necesarias. Só quen pasou por unha guerra, só quen a tuvo cerca ou quen a presentiu, como me pasou a min, que o presentín a través dos ollos da miña avó, pode entender o que pasa. Que non se esqueza o que ali vivimos, que non se repita.